Benvidos. O dispositivo provincial que a Deputación mantén activo por mor do temporal de neve e choiva abre hoxe o noso resume informativo da semana. O resto de contidos vémolos no sumario e comezamos. O presidente da Deputación pechou co alcalde de Paradela as obras do canon hidroeléctrico. A institución acadou acordo cos concellos afectados a Gas Guntín. Castro de Rei celebra este sábado a primeira expo degustación da galiña de Mos, raza autóctona que ten a súa orixe na Terra Chap. Foz pretende recuperar a produción e comercialización do berberecho. Esta fin de semana terá lugar na vila a 7ª festa adicada a este bivalvo. O presidente da Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo resposta hoxe ás preguntas que vostedes lle fan desde a rúa. En Becerrea visitamos a destilería Tiempo y Paciencia. Os seus propietarios seguen a utilizar alquitaras na elaboración da augardente. Cunha gala realizada pola Fundación TIC principiaron os actos conmemorativos do 10º aniversario da Declaración da Muralla Patrimonio da Humanidade. O dispositivo provincial está a actuar en varios concellos que sofren inundacións e desprendementos de terra provocados polas intensas choivas e os fortes ventos desta semana. No que vai de inverno, a Deputación repartiu uns 1.400 toneladas de sal na rede viaria provincial por mor dos temporais de neve. Para este ano, a institución provincial destina preto de 14 millóns de euros ao mantemento e conservación das estradas. Os dispositivos provinciais de inverno traballaron ininterrumpidamente nas últimas semanas esparexando sal e retirando neve por mor do último temporal que afectou considerablemente a provincia de Lugo. A Deputación intensificou durante eses días os operativos nas 13 zonas nas que o Plan de Conservación divide a provincia e así garantir a maior seguridade dos viandantes nas estradas. Aumentáronse por parte da Diputación os medios e os recursos, centrándonos basicamente nas zonas que teñen máis probabilidades de nevada, que son a zona de Fonsagrada, os Ancares e o Caurel. A montaña luguesa foi un dos puntos máis perxudicados pola neve. Nesta estrada provincial de Becerrea, 0708 que vai desde Cereixal a Louxas, era prácticamente imposible transitar. Cuando hay mucha nieve es bajar la cuchilla de forma para que vaya la nieve tirándose hacia siempre a la parte derecha. Ata en 5 ocasións o organismo provincial tivo que rechear os 12 saleiros que ten distribuídos por toda a provincia por mor do xeo e a neve. E desde aquí cargamos sal e vamos ca máquina, sacamos e máis cos tractores que están preparados con saleiro e máis con quitañales, delante, con cuchilla. Entonces nosotros facemos a limpieza das carreteras para que isto non se quede parado. Nas zonas máis afectadas como esta aplicouse un tipo de sal cálcico que actúa con maior rapidez contra as placas de xeo. Temos un sal que actúa máis rapidamente e outro que actúa máis lentamente, según o tipo de xeo. Na zona de Piedrafita, nas zonas altas, estamos empezando a utilizar sal marina que actúa máis rápido e descongela máis rápido. No obstante, tamén deteriora máis as carreteras, co cual temos un problema a maior sal, maior posibilidade de deterioro da carretera, que tamén nos crea un problema despois no tema de conservación propiamente da calzada. Case un centear de operarios atenderon ás 24 horas do día as demandas dos veciños e solucionaron todas as incidencias rexistradas, ningunha de gravidade. Estamos as 24 horas disponibles. Hai uns números que ten a Diputación nosos, que eles nos chaman a hora que eso e nosotros salimos, as 24 horas do día. O responsable da área de infraestructuras e obras valorou positivamente os traballos de mantemento e conservación que se realizaron na rede viaria no que vai de inverno. Eu creo que hasta ahora pasámoslo con unha boa nota o todo que referente aos temporales e a conservación das carreteras. Este ano o organismo provincial destina preto de 14 millóns de euros para o mantenimento da rede viaria provincial que conta con máis de 4.000 kilómetros, a rede máis extensa de Galicia e case de España. Salda a débeda histórica cos 15 concellos que contan con produción hidroeléctrica e que, a diferenza de Chantada, non tiñan unha sentenza xudicial favorable. Esta semana quedou pechado o acordo co Concello de Paradela.
O presidente da Deputación pechou este mércores co alcalde de Paradela as obras que o organismo provincial levará a cabo neste municipio con cargo ao canon. O investimento das dúas primeiras anualidades supera os 265.000 euros. A institución provincial acadou acordos por unanimidade con todos os municipios que contan con produción hidroeléctrica, Agas o de Guntín, onde está pendente de que o Concello desbloquee a situación. Nós, como Diputación, poderíamos facilmente facer calquer tipo de inversión sin contar cos concellos, pero non queremos actuar así, non? Despois de 25 anos, creo que a Diputación entra nesta resolución do conflito de forma digna e xirá do problema do canon eléctrico de forma digna. O plan de infraestructuras e equipamento correspondente ao canon dos anos 2008-2009 para os 15 concellos ascende a máis de 4 millóns de euros. Os cartos servirán para executar obras moi necesarias e demandadas polos veciños. En municipios como de Portomarín, a maioría están destinadas á rexeneración de vías e á reurbanización de rúas. Si, é xusto que reciba cartos e máis se arreglan ben as calles, pois unha vez que se pásase mellor por elas. O diñeiro proceda dai, pois, de algún sitio ten que vir, evidentemente. Eu pareceme ben, porque nós tamén temos direito como os outros a que se arreglen as calles. En todos os povos se están arreglando e nós temos dereito tamén que se arreglen. Canto máis se arregle, pois mellor. Pasaron moitos traballos para tamén quedar sin casa pola auga que lles anagou as súas terras e as casas, entonces merecen isto. Os veciños dos concellos afectados polos encoros, como é o caso dos de Negueira de Muñiz, afirman que con estes investimentos se fai xustiza polos prexuizos que sufriron. Pois ese diñeiro é noso, porque iso xa debeu ser unha cousa moi maltratada, porque este embalse foi o que fundiu o ayuntamiento, o sea, porque tuvo que marchar os veciños todos, foi a ruína, o sea, a ruína do pueblo foi o embalse. Técnicos da institución provincial encargaránse de realizar os proxectos das obras co fin de axilizar a súa contratación e posterior execución. O Concello de Castro de Rei celebrará este sábado a primeira expo degustación de galiña de Mos, ave de raza autóctona galega orixinaria da parroquia de San Xiao de Mos. Uns 45 expositores participarán da festa de exaltación da galiña, na que os asistentes terán ocasión de saborear ao redor de 600 kilos desta ave. Dúas familias de San Xiao de Mos decidiron hai uns anos recuperar a crianza dunha galiña autóctona que leva o nome desta parroquia de Castro de Rei. A galiña de Mos é unha raza originaria de Terra Chá que estivo a piques de desaparecer. É unha galiña que non se deberá perder a raza porque outras se trouxeron no sitio delas pensando que iban a facer maravillas, pero non. Esta é unha galiña que é moi rentable e vale a pena criala. A súa dureza e capacidade de adaptación a condicións extremas como o temporal de neve desta semana diferencian a galiña de Mos doutras variedades. É unha raza moi rústica, aguanta moito o inverno, sigue poñendo no inverno, que outras razas non o poñen, pon menos, pero sigue poñendo no inverno. E iso é unha raza que aguanta moito, por iso é unha raza rentable tela en todo o ano. Ademais de polos seus ovos, a de Mos é unha galiña moi valorada pola súa carne tenra e de pouca grasa. A base da súa alimentación son os cereais e as verduras. Cando están en cautividade, pois dáselle trigo e millo, e despois o que hai máis ou menos no campo, berza, nabo, e cando están por fora, pois comen, picotean do que hai na carballeira ou do que atopan. É unha galiña que é unha galiña mixta, que pon ovos casi como unha galiña poñedora e que dá moita carne. Sí, é unha carne moi sabrosa. Os criadores de San Xiao de Mos que apostaron pola súa recuperación da raza decidiron este ano organizar unha xornada de exaltación da galiña de Mos. A iniciativa conta co apoio do Concello de Castro de Rei, a Asociación de Avicultores Avimos, a Fundación Terra Chá e o CETAL. Xa que o nome se saliu daqui da parroquia de San Xiao de Mos, pois de facer unha degustación para toda a parroquia ao principio e despois ampliouse, porque o día da degustación que se vai facer é o día que aquí na parroquia se facía unha comida para todos os veciños. A cita coa galiña de Mos será este sábado día 16 a carón da igrexa de San Xiao de Mos, onde se instalarán dúas carpas. A festa dará comezo ás 10 da mañá cunha exposición de exemplares a que seguirá a degustación duns 600 kilos desta ave.